presidente da Fundación 10 de Marzo, e o protagonista no documental que fala sobre a nosa historia durante o franquismo. Algo moi necesario, porque ainda que pode parecer que queda moi atrás, pues tampouco pasou tanto tempo. Son feitos que non se deben esquecer. Xa para abreviar e non enrollarme moito, vou dar xa paso a eles que nos van a facer unha pequena introducción do documental antes de dar paso a súa proxección. Boa tarde. Bueno, perdón porque se dixen Roy, no? Manuel e Luis Pérez Ferreiro, que é o protagonista, no? Para non explicar que vos vai a empezar. Moi breve. Moi breve. Digamos, este documental cumple, eu creo, que o traballo que estaba facendo de recuperación da memoria histórica. A cumple tanto que trae a primer plano unha das persoas que xogou un papel, non o papel dos dirigentes, digamos, abnegados e militantes históricos, pero si o papel fundamental para o desenrolo da, digamos, da batalla que tiñamos aquela en pelear pola democracia. Quero dicir, mobilizar en aqueles tempos que foi o 10 de marzo en Galicia en 1962 ou anteriormente o 1961 a revolta estudiantil, de unha das máis importantes que houve en España xunto con a zona de Madrid, implicaba dotar e ter unha infraestructura de prensa clandestina, de editar moitos boletíns, moitas octavillas, que había que facelo como lógico en sitios clandestinos, ocultos e con personas cunhas características moi determinadas, porque no momento que esas personas foran detidas a condena era amplia e era, eu creo que do máis perseguía daquela a chamada Brigada Político-Social, que era a policía política que tiña a dictadura. O compañero Luis González, de nombre de guerra Ferreiro, xogou ese papel fundamental que sin o que fixo este compañeiro, máis outros compañeiros, que compraban clandestinamente, imprimían clandestinamente, distribuían por toda Galicia en puntos concretos toda a prensa clandestina, que naquele momento as dúas organizacións, xunto con outras, pero que tiñan un peso importante, eran, e iban, digamos, nese aspecto, codo con codo, eran o Partido Comunista de Galicia e Comisións Obreiras. Sin estas personas era moi difícil estar editando os 8 ou 10 periódicos que se editaban en Galicia, donde se informaba do que non decía a prensa, ou tamén de todos os movimentos que había e da actividade política que venía mantendo o Partido Comunista, ou a apoiar conflitos que surgiron en Galicia. Logo, isto é o que cumple ese papel. Aí aparece no documental que verán ustedes, eu creo que bastante ben reflexado, e con eso cubrimos. Seguimos nesta tarea de seguir ocupando a memoria histórica, como decía a compañera, o povo que non recorda a súa historia vai a seguir cometendo os mesmos erros. E, por tanto, pasei a palabra ao compañeiro Carriado. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, teño que disculpar a ausencia aquí do coautor do documental, que é Fernando Llor, que non pode estar aquí por motivos laborais hoxe. En segundo, agradecer a Asociación Cultura Monte da Estela pois que organizaron este evento e, bueno, que hoxe podemos estar aquí. Vou ser tamén moi breve. Este documental surge da iniciativa persoal dos dous autores. Posteriormente conta co apoio do Foro pola Memoria de Galicia e da Fundación 10 de Marzo. Queríamos facer un documental sobre o que fose de alguma forma unha investigación sobre o compromiso político, sobre o porqué do compromiso social e político. Parecenos que unha figura válida, por non dicir idónea para isto, pois era Luis González, co que eu comparto a amizade de fai anos. E a través da súa vida tamén se conta a vida do que foi o partido campeón, digamos, no que foi o antifranquismo, que foi o Partido Comunista de España, o Partido Comunista de Galicia, aquí na nosa terra. Bueno, eu creo que nada máis porque parece que se explica por si mesmo, que ides ver, espero que vos guste. E nada máis, moitas gracias.
Bueno, pois xa non dicir máis, porque que teñen tempo para ler o documento, como ben agradecer á asociación, naturalmente, os representantes de marzo, os guionistas e realizadores, e, bueno, un aporta aí, como outros máis, unha pequena parcelina da vida que nos tocou vivir, e que non fomos máis que a continuación de outros que caeron no camiño, que por desgracia non puderon contarlo nunca máis. É que eu os recordo, algúns que conocí, outros que non, e outros que tantos que non sei, pero que a todos eles a miña inmensa gratitude por todo o que loitaron, independentemente de todas as representacións ideológicas e políticas religiosas que desde o ámbito progresista non foron capaces de defender os dereitos da República. Entón, bueno, logo, a terminación, si queren ustedes un pouco de diálogo, pode ser frutífero, non? E agradecer a súa presencia.